ando por as iglesias bastante, canto nun coro, pero así como a recitar poesía nunca me chamaron. É un placer. Faime moita ilusión, fixo-me moita ilusión recibir este premio. Cando lín as bases, realmente eu teño poucos premios e hasta me presento tampouco moito, xa casi dixen de facer, pero me gustaban moito as bases das milariñas, porque se axusta moito a miña maneira de escribir, que son un preguiceiro, con intimidade ninguna. Entón, iso sábense de corrido, non? Entón, xa, vou mandar a miña. Bueno, que o xurado de concedes un premio a Madenas, pois, fixo moita ilusión. E moitas grazas ao xurado, e, sobre todo, moitas grazas a, bueno, toda a familia vinílica, chámese Lareira de Pilares e Lareira do Seu Goberno. Os Vilares Lareira de Soños, a Presión Química, xa con antecedentes e molos que leva moitos anos loitando no medio da cultura, pois, decía a alcaldesa que pasa para terrachar,